Comisión é unha iniciativa cun bello tema, un tema coñecido, eu creo que por todos os membros desta comisión e ten que ver coas demandas das familias e de toda a comunidade educativa de Monforte en relación coa necesidade de contar cun centro de continuidade para o Centro de Educación Especial Infanta Elena de Monforte. É un tema, polo tanto, que se ten abordado e mesmo traído esta comisión por parte de outros grupos parlamentares, pero que non acaba de atopar unha solución para a desesperación pois, das propias familias do alumnado e de toda esta comunidade educativa dunha ampla zona como é a Terra de Lemos. Non? Temos que recordar, a pesar de todo, que o Centro de Educación Especial Infanta Elena de Monforte é un dos dous únicos centros específicos para a atención de alumnado con diversidade funcional que existen en toda a provincia de Lugo e que, polo tanto, é un centro que dá resposta ás necesidades educativas de rapaces e rapazas de Monforte, pero tamén dunha ampla zona que é toda a zona sur de Lugo, como aludía ao principio. Estamos, pois, diante dunhas instalacións de referencia para os alumnos, para as familias e para toda a contorna, para toda a comarca. Unha comarca que se atopa nunha situación de grande impotencia cando estes alumnos e estas alumnas acaban a súa etapa escolar aos 21 anos, que é o que marca a norma legal vixente e se atopan sin ningunha saída, non só formativa, senón ocupacional e, por suposto, laboral na maior parte dos casos. Polo tanto, se atopan nunha situación de tremendo baleiro que se ve agudizada en aquelas vilas e aqueles povos do entorno rural onde se cabe e aínda máis difícil poder acceder a espacios formativos, a espacios ocupacionais, a espacios mesmos de ocio e sociais, onde estes alumnos, estas persoas, podan desenvolverse con plenitude tal cual é o seu propio dereito. Non? Polo tanto, sendo a intervención educativa fundamental para todo alumnado con necesidades educativas especiais, pois resulta absolutamente insuficiente para aqueles rapaces e rapaces que cando rematan o seu período de escolarización, que, como decía, remata os 21 anos, ben interrompido o seu período formativo e quedan absolutamente orfos de alternativas formativas e ocupacionais. Son moitas as familias en Terra de Lemos, en todo o sur da provincia de Lugo, que se atopan nesta situación límite e, como decía, moitas delas dun entorno rural, no que as distancias, as dificultades de comunicación e o aillamento agudizan a situación personal do alumnado con diversidade funcional. Os rapaces e rapazas con necesidades educativas especiais escolarizados en centros específicos, como é o caso, teñen o dereito a ter un proxecto de vida realizable que, dependendo das circunstancias persoais de cada caso, deberá concretarse nunha saída orientada cara un centro ocupacional, un centro especial de emprego, unha empresa ordinaria con apoio ou un centro de día. Xa digo, solucións todas elas adaptadas a cada un dos casos e cada unha das necesidades. Mas a realidade, insisto, na que viven os rapaces con necesidades educativas especiais en toda Galicia, pero concretamente na Terra de Lemos, está lonxe de ofrecer estas oportunidades formativas e ocupacionais, que, ademais, permitirían e favorecerían a súa autonomía persoal, a súa integración e inclusión social, pero tamén permitirían as súas familias poder acceder a unhas condicións de vida, dende logo, máis dignas, que ha de convertirse en perpetuos coidadores, en moitos casos, dos seus fillos e das súas fillas. Non? Polo tanto, entendemos que esta é unha demanda social xusta e que, dende logo, mesmo despertou a iniciativa de representantes, por suposto, do Partido Popular. As nais e os pais do Centro de Educación Especial Infanta Elena levan anos loitando por conseguir un centro de continuidade no que os seus fillos podan permanecer unha vez rematada a súa escolarización. Como decía antes, os responsables da Asociación de Nais e Pais de Alumnos deste centro mantiveron xuntanzas con todos os responsables dos grupos políticos, tamén do Grupo do Partido Popular, tamén con responsables na Administración Educativa, membros da Consellería de Educación e da Consellería de Traballo e Benestar, na busca dunha solución que, como decía ao principio, non acaba de atoparse. Polo tanto, pasado o tempo e despois de ter chamado a todas as portas, agardan, digamos que mesmo suplican unha solución que non é outra que dar unha resposta ao dereito dos seus fillos
e as súas fillas como cidadáns de pleno dereito como son. Insisto, é unha sensibilidade común na comarca a necesidade de buscar unha solución. Os alcaldes de Monforte, de Chantada, Pobra de Brollón, O Incio, Vila Martín, O Barco, xa digo, incluso da zona que linda coa provincia de Lugo, de concellos de Ourense, veñen facendo esta reclamación e que se concretou alcanzando un acordo para demandar da Xunta a construcción dun centro de continuidade vinculado ao Centro de Educación Especial Infanta Elena de Monforte. Unha das solucións plantexadas e unánimemente aceptadas é, como decía, a construcción deste centro de continuidade. O Centro de Educación Especial Infanta Elena conta con espazos e terrenos para poder contar con un centro destas características. O propio Concello de Monforte ten posto a disposición do Goberno galego terreos para poder realizar as ampliacións que fosen necesarias. Serían unhas ampliacións que non suporían, ademais, un custe, desde logo, inasumible para a Consellería de Educación, e só falta, polo tanto, a vontade do Goberno galego e a colaboración das diferentes administracións e das diferentes consellerías implicadas para atopar unha solución a este problema que, dando logo, debe de darse máis pronto que tarde. Porque, como decía ao principio, a situación é, dende logo, difícil. Sabemos as implicacións da solución buscada, sabemos que isto implica a dúas consellerías, posto que estamos a falar de alumnado que remata o seu período de escolarización, maior de edade, polo tanto, a partir dos 21 anos, que afecta, polo tanto, a Consellería de Benestar, pero non parece que un conflicto de competencias poda ser un motivo, neste caso, para buscar unha solución. Como pode desprenderse da miña intervención, o que se busca simplemente é o apoio do grupo maioritario para a búsqueda desta solución. Dende logo, non entro en outro tipo de polémicas que poderían dificultar este acordo. Se presentou a proposición non de lei que agora defendo, unha enmenda por parte do grupo maioritario que, dende logo, nos estamos dispostos a abordar coa mellor das vontades para sacar adiante este asunto. O que sí nos gustaría é engadir dúas cuestión á enmenda presentada. Na enmenda de sustitución que se nos presenta, se fala de tomar as medidas necesarias para que os alumnos e alumnas do Centro Infanta Elena, unha vez rematada a ensinanza obrigatoria, poidan continuar o seu período ocupacional, a nós nos gustaría engadir o seu período ocupacional e formativo, e tamén que se poida continuar este período ocupacional e formativo nun centro público. Nós entendemos que nun centro público a única maneira onde se poda garantizar o dereito a este acceso sin custes para as familias e coa mellor das calidades posibles. Polo tanto, a nosa proposta, digamos, de transacción sería para que poidan continuar nun centro público o seu período formativo e ocupacional no término municipal de Monforte. Creemos que son dúas verbas sencillas de asumir por parte do Grupo Popular e que agardamos non supoña un atranco para a búsqueda deste acordo. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias.